moi boísima tarde, 35 grados, para decir boísima, co cual ainda ten máis mérito que vos poda saludar hoxe aquí a todos neste Museo Municipal Manuel Torres, non só pola vosa presencia, que para nós efectivamente é o máis importante, sino tamén polas persoas que me acompañan nesta mesa. Temos unha tarde intensa, unha tarde diferente, unha tarde donde teremos a ocasión de poder escoitar e de poder falar moito de Manuel Torres. Aquí está un dos seus sobriños ao fondo que o coñeceu efectivamente moi ben desde o punto de vista familiar e persoal, pero tuvemos a sorte de que en Marín podamos contar con un museo municipal que leva o seu nome, con toda a súa obra, que tivo a generosidade de donala aquí a este museo para que poidamos disfrutala, e por suposto polo que foi representativo da súa figura. Agora fai 30 anos, recordo perfectamente, porque xa era concelleira no Concello cando faleceu do Manuel Torres. Efectivamente era unha persoa, eu a recordo pouco por temas de idade nada máis, pero si escoitei moitísimo falar del, da súa personalidade, de como influiu e como influeron en el nun momento efectivamente que eran uns anos moi complicados, como forma parte desa xeración donde efectivamente Ramón o di moitas veces, non é o que menos se promocionou, o que menos se reivindicou, o que menos se publicitou, o que menos tiña esa faceta comercial, pero é verdade que formou parte dunha xeración excelente e, polo tanto, dunha maneira representativa de poñer a Marín, porque el sempre, case sempre, sobre todo na última etapa, así como outros compañeiros saíron de Marín, el sempre estivo en Marín e sempre, efectivamente, as súas relacións e a súa promoción desde o punto de vista profesional e desde o punto de vista persoal tiña a Marín como meta por diante. Polo tanto, eu, que represento o Concello de Marín e dou, por suposto, a benvida a presidenta que está aquí conmigo, por suposto, a Paula, ademais veciña de Marín, que me consta que está facendo un excelente traballo, e o conductor deste acto, que é Ramón Rozas, que le va preparando efectivamente con moito mimo, porque é a súa especialidade, adora a obra e a coñece como ninguén de Manuel Torres, e polo tanto hoxe aquí, eu en nome do Concello os quero felicitar xa por diante, porque unha xornada como de hoxe para nós, para os que somos de Marín, para os que queremos todavía poñer en riba da mesa todo o que fixo Manuel Torres, creo que é unha xornada excelente. Polo tanto, o dos 35 grados queda para os que están na praia, pero sobre todo os que estamos aquí vamos a ter sobre todo a ledicia, pero tamén a posibilidade de todavía afondar máis na súa vida, na súa obra, do que significa, do que significou, e, polo tanto, coñecer ainda máis ou recordar a Manuel Torres en toda a súa extensión, en toda a súa faceta, en toda a súa xeración, que ao final foi da máis fructífera dentro dos artistas, dos pintores galegos. Polo tanto, eu dou paso, penso que Ramón fala primeiro. Pois, listo. E vos agradezo moitísimo a vosa presencia e, por suposto, espero que ao finalizar a xornada estemos todavía máis encantados de ter tido pasado a tarde aquí todo entre nós. Nada máis e moitas gracias, e os dou a benvida a este maravilloso Museo Manuel Torres. Moitas gracias. Ben, pois tamén moi breve, e comezo polos agradecementos a todos vos pola vosa presenza e o Concello de Marín, representada pola súa alcaldesa, pola acollida nun museo que, ademais, non sempre temos a sorte de demais de estar nun museo que leva o nome do noso homenaxeado, non? Non sei se se pode afirmar con moita rotundidade que un tamén pode ser profeta na súa terra, pero si é certo que se ollamos sin prexuizos para a cultura galega no seu conxunto, vemos con frecuencia que a terra dun non esquece os seus fillos, que con frecuencia hai algún tipo de honra, algún tipo de local, algún tipo de acto, algún tipo de celebración periódica que vai lembrando os vosos xenerosos, non?
e sobre todo aqueles que realmente o foron, porque tamén non é infrecuente que mesmo persoas, non é o caso porque ele estivo, como decía a alcaldesa, moi vinculada a Marín toda a súa vida, pero que incluso persoas que andaron polo mundo no momento do pasamento acordaronse de deixar algún tipo de legado para a súa terra de orixe, non? Por tanto, Galicia está bastante empedrada de fenómenos deste tipo. Creo que esa capacidade, esa sensibilidade, máis ben, de recoñecemento está tamén na nosa tradición moi presente, non? Bueno, na mesa, máis da alcaldesa que nos acolle como anfitrioa, claro, acompáñame Paula Cabaleiro, que é a coordinadora da sección de creación e artes visuais do Consello da Cultura Galega neste momento, que continúa un proxecto que xa se iniciara co anterior coordinador, que era o pintor Manuel Quintana Martelo, e tamén Ramón Rozas, que ademais de ser membro tamén da sección, contribúe periódicamente tamén coa organización de xornadas deste ou outro teor, e foi realmente o que se encargou da coordinación da xornada de hoxe, non? Eles falarán nesta orde para ir do máis xeral ao máis particular, non? E tamén debo agradecer aos nosos convidados que van actuar como relatores, ademais do propio Ramón Rozas, está Carlos Bernárdez, ali, está tamén Antón Sobral na primeira fila e Ángeles Tilbe, que se incorporou aí un momento. Por tanto, eles serán os que ao longo da tarde nos vayan ilustrando sobre esta figura dentro dun programa que iniciamos realmente despois da pandemia, non? Queríamos empezar a facer unha viaxe a través da renovación das artes galegas, sobre todo das artes visuais, ao longo do século XX. Chegamos agora a Manuel Torres, non porque puxeramos no 15º, 20º, non sei quanto lugar, sino porque primeiro dixemos, primeiro os das primeiras décadas, non? E aí, estaba Maside, estaba Laxeiro, Maruja Mario, Arturo Souto, Xulamín Guillón, María Antonia Dans, e fomos por aí. Logo dixemos, tamén, cando nós íamos celebrar os 40 anos do Consello da Cultura Galega, tamén máis ou menos coincidía cos últimos actos colectivos do Grupo Atlántica. E entón, dixemos, aproveitando iso, imos honrar os membros da Atlántica que xa faleceron. E entón, aí entramos co Guillermo Monroy, Monbasco, o Luis Borrajo, Alberto Datas, Raimundo Patiño, e logo xa decidimos que non facíamos agrupación, sino que íamos a por todos os demais que nos quedaron, que tamén eran moitos, porque realmente o século XX foi pródigo para as artes plásticas. Entón, sempre buscando a maneira de acompañalos en lugares que foron significativos na súa biografía ou na custodia do seu legado. Entón, fomos viaxando por toda a Galicia e agora estamos aquí en Marín. Pois se dá a doble condición non solamente de vir honralo a súa terra de orixe, sino que ademais é a terra na que el quixo depositar un legado que está aquí mostrado neste museo. E seguiremos, porque non se esgota con todos os nomes. De todas maneiras, os que queirades tamén seguir este periplo, na página web do Consello da Cultura Galega, todas estas celebracións, todas estas tardes arredor dunha figura ou outra, quedan todas gravadas e quedan todas accesibles. Tamén a de hoxe estará accesible próximamente. Doy a palabra para Carlos. Grazas, Presidenta, primeiro por as palabras, pero despois tamén por apoiar neste trasiego por todo o territorio que estamos provocando nos últimos anos, que sei que apoias persoalmente en todas as actividades que desta sección programamos. Como ben diso, eu fai un ano máis ou menos, un poquinho menos dun ano, que retomei a coordinación desta sección despois do legado de Quintana Martelo fronte, que non é sinxelo, pero tiven a sorte tamén de herdar
Moitos membros cos que era compañeira, entre eles Ramón Rozas, que é unha sorte telo nesta sección, porque un dos grandes coñecedores da pintura galega, xornalista, crítico, destas persoas poliédricas que sempre propoñen ideas interesantes, pero con rigor, ademais, sempre contando cos mellores contactos expertos para poder falar da materia. Neste caso, tiña que ser en Marín, que outro lugar podería ser a mesma altura que o seu pobo natal, pero que, ademais, como ben dicía a presidenta, tendo un museo propio. Este ciclo, revisando a nosa arte, que xa leva uns anos traéndonos xornadas tan interesantes como esta, ademais de poñer o foco sobre a súa vida, a súa trayectoria, tamén pon sobre a súa impronta, non? Porque toda este abano de grandes pintores, de grandes artistas da arte galega tiveron e teñen unha impronta nas novas fornadas de artistas, tamén unha forma de recoñecer e poñer en valor o noso patrimonio, neste caso material, pero tamén inmaterial. Convive este ciclo con outros ciclos onde se revisan a situación actual dende ámbitos como comisariado, a crítica, a museoloxía, as coleccións, pero sempre, cada certo tempo, temos algún revisando a nosa arte. É certo que Manuel Torres levaba un tempo xa sobre a mesa, pensamos que facelo ademais cadrando a data con 17 de xuño era perfecto. Agradecer ao Concello de Marín que unha vez máis tenda a man. Eu non me vou dilatar máis, quero agradecer de unha forma especial a Ramón por a súa generosidade e por o seu bo facer. Despois tamén as persoas que se nos acompañan, a Carlos Bernárdez, que recén ingresado na Academia de Belas Artes, tamén agradecemos moito que cada vez que o Consello levanta un teléfono estes aí. Dun xeito tamén especial os Antón Sobral e Ángel Estilo, que sei que non o teñen doado nunha semana en plena montaxe da Bienal de Pontevedra, que xunto con Ramón Rozas creo que nos van a aportar unha gran panorámica sobre Manuel Torres, que seguiremos reivindicando e amosando como parte do noso patrimonio. Moitas grazas e dou paso a Ramón Rozas. Ben, moitas grazas e boas tardes a todas e a todos. Vou empezar polos agradecementos, evidentemente. O primeiro aos meus compañeiros da sección de artes visuais do Consello de Galicia por apoiarme no meu desexo de facer esta xornada sobre Manuel Torres. Xa se falou antes deste ciclo de revisando a nosa arte, desta necesidade de mirar no pasado para non esquecer. E penso que un dos grandes esquecidos da nosa pintura é Manuel Torres, non? De aí este título de O renovador descoñecido, non? Dase a circunstancia de que eu neste ano remato, digamos, o meu ciclo dentro da sección, cúmplense xa 8 anos, entón, evidentemente, despois de organizar xornadas sobre Lugrís, sobre Guillermo Monroy, sobre Arturo Souto, eu non me podía marchar sen facer unha sobre Manuel Torres, non? Daí a miña insistencia, non sei se ata pesadez, porque antes de marchar quería facer unha xornada dedicada a Manuel Torres, non? A verdade é que non foi unha cousa tan extrema, aceptouse a proposta, e entón, pensando un pouco cando facela, ocorrúseme xogar con esta data do 17 de xuño, que é a data do seu nacemento, dicir, hoxe cúmprense 124 anos do nacemento de Manuel Torres, non? Así como o mes pasado, o 10 de maio, se cumpriron 30 anos do seu pasamento, non? Entón, xogamos aí coas datas, que sempre é algo que aos seres humanos parece que nos gusta moito ter o respaldo das datas. Entón, dai a elección desta xornada, que eu tamén quero que sirva un pouco de comezo de cara ao ano que ven, non? Se o ano que ven é o 125 aniversario, penso que esta é unha ocasión inmellorable para que dende as institucións, dende os diferentes organismos, se poñan ou nos poñamos todos un pouco a pensar ou a traballar que se pode facer ao longo de todo o ano que ven arredor da figura de Manuel Torres, non? Entón, ese tamén é unha das circunstancias que se reúnen nesta xornada.
unha xornada que, ademais do que é a propia xornada, tamén se completa cunha proposta que lle fixen ao Concello, ao cal xa aproveito para agradecerlle tanto a Iciar, a Concellera de Cultura, como a María Ramallo, a alcaldesa, e mesmo a Celso, funcionario de aquí do Concello, toda a súa xenerosidade e amabilidade de cara a todo o que eu lles propoñía, non? Porque, bueno, me parecía interesante que xa aproveitando esta xornada, pois aproveitar e sacar dos fondos do museo a maior parte posible da obra de Manuel Torres que hai neste museo, que é moita e moi boa, non? Entón, bueno, pois fixemos unha exposición que logo, se queredes, despois das dúas charlas e antes da mesa redonda, e se aínda non vos explota a cabeza sobre Manuel Torres, pois podemos facer unha pequena visita así rápida para un pouco explicar o porqué de cada un dos espazos, non? Bueno, entón todo isto pois ven un pouco a xuntarse nesa reivindicación de Manuel Torres, ese renovador descoñecido do que imos a falar ao longo de toda a tarde, tanto Carlos Bernárdez, eu mesmo con dúas conversas, e a mesa redonda con a que se sumarán Antón Sobral e Ángel Estilbe, os que evidentemente, como ben sinalou Paula, pois quero agradecer moitísimo a súa presenza hoxe aquí, sempre implicados en todo o que se fai, pero, como dicía Paula, tanto Antón como Ángeles, esta semana é auténticamente unha locura en Pontevedra alrededor da Bienal de Arte. Entón, pois, bueno, o agradecemento vai máis alá do profesional e xa entra no terreo da amizade, non? Entón, bueno, pois, sin máis, pois podemos dar xa paso a Carlos para non enredarnos demasiado e non ir acumulando retrasos. Moitísimas grazas a todos.